Bueno, pois imos empezar este acto, que hoxe nos ocorre outra cousa máis guai para facer con este tempo, e seguiremos falando de cousas interesantes no día de hoxe de costumes do Grove, cinema e arquitectura. Para iso temos estes tres persoeiros que veñen a falarnos cada un das cousas que dominan. Empezará Eladio falando das costumes mecas, despois o meu compañeiro Daniel de cinema do Grove e, finalmente, David Carballa da arquitectura da Toxa. Cando queiras empezar, Eladio. Ben. Ante todo, moitas gracias a todos por vir, que a verdade que o día non está para sair da casa e para, pois, sair á rúa, e menos para ir a un acto, pois, cultural, non? Que parece que hoxe en día a cultura, pois, está, pois, cada vez máis apartada porque todo é momentáneo, todo é imaxes rápidas e o que é a cultura repousada e as tradicións e os costumes, pois parece que non me interesan tanto. Ben, eu deron un tempo máis ou menos limitado para que falara un pouco dunha parte da Toxa que é, pois, digamos, unha parte da tradición e da cultura que é o feito religioso. Vale? Na Toxa, como en calquer sitio onde se curan enfermos ou onde hai, pois, a xente se enfrenta a momentos difíciles da vida, pois, bueno, hoxe en día a medicina cada vez é máis técnica, máis científica, pero ata non hai moito tempo, pois, a xente, pois, fiábase de moitas formas de curación e entre elas, pois, o feito religioso de confiar, pois, nun santo, nun amuleto. Por exemplo, se pensamos nos africanos que viñan aí coas maracas e lle facían así os remedios aos pacientes, vale? Porque o método científico daba o que daba e se iba, pois, a xente encomendando a este tipo de cousas. E o cristianismo, que está moi arraigado en Galicia, digamos que Galicia debe ser dos sitios cristianos máis antigos que permaneceron sendo cristianos máis antigos do mundo. De feito, bueno, como saberán, só se sabe de dous apóstolos de Xesús cuxos sepulcros se coñecen, que son San Pedro en Roma e Santiago en Santiago, vale? Dos outros restos apóstoles, pois non se sabe nin siquiera onde están, porque eses territorios foron, pois, ocupados por outras religións como, pois, os musulmáns ou outro tipo de culturas que non lle deron importancia a iso. E aquí, en cambio, pois Galicia é un sitio onde as tradicións se mantuveron, pois, desde sempre. Vale? Por exemplo, un dato así que moita xente non coñece é que o obispado de Lugo é máis antigo que o obispado de Roma. Vale? Xa había bispo en Lugo e Roma non tiña bispo. E, abondando neso, e ademais a Toxa ten unha cousa moi peculiar, que é unha illa con un balneario, vale? Unha illa con aguas mineromedicinais. E nun enclave como a ría de Arousa e a costa galega, que sempre foi poblada e lugar de destino, unha costa moi transcurrida, vale? Hai que saber que, por diante da costa de Galicia, desde sempre, pois pasaron todos os barcos, todos os tráficos importantes. Hoxe en día, se saímos aí a unhas bellas de Fisterra, estamos vendo pasar miles de barcos diariamente. E, de feito, unha das tradicións estas que nos falan do apóstolo de Santiago, de que entrou precisamente por esta ría da Arousa, vale? Pois, debido a que o mar sempre foi o medio de comunicación máis rápido para chegar aquí a Galicia. Os romanos, que sabían moito de balnearios, de termas, etc., pois xa tiñan coñecemento de que na illa da Toxa había esas aguas mineromedicinais. Toda esta zona foi romanizada e a nosa cultura segue sendo romana e latina. E unha das primeiras capelas que se coñecen que existían na Toxa era dedicada a San Sebastián. Vale? San Sebastián, pois, era un santo que estaba relacionado coas curacións da pel, que hoxe en día hai moita hixiene,
pero era moi común que a xente tivera lepra, que a xente tivera sarna, que a xente tivera moitas infeccións da pel, vale? Porque a higiene era que era e non había os métodos de curación que hai hoxe en día. E, posteriormente, durante o século XIX, é cando máis se desenrola a balneoterapia na Toxa. Empezamos no ano 1830 xa cos primeiros tinglados de madeira e unhas construcións na zona esa toda de Porca Morta. Hai que dicir que tamén que antes de onde está a capela, onde está o Gran Hotel, o Loixo, todo eso, antigamente se explotaba como salinas, vale? De feito, vivimos no Salnés, esta era unha das comarcas máis ricas de Galicia, porque aquí se producía sal, vale? Todo o litoral de aquí estaba dedicado a salinas, a producir sal, que eran, ainda están as de Noalla aí, e hai na Arnosa, etc., que eran unhas construcións que se facía para aproveitar cando había pleamares, cando había mareas moi cheas, se inundaban unhas zonas someras con pouquiña profundidade e ao longo dese ciclo de mareas eso iba secando co sol e se aproveitaba esa sal. A sal era importantísima para conservar os alimentos, vale? Todo, de feito, a palabra salario ven de sal. A xente podías pagar en sal, ti podes comprar algo con sal, porque tiña un valor intrínseco como pagar con ouro, non? E toda esa zona era de salinas, e na Toxa tamén toda esa zona de salinas. De feito, xusto diante da capela e a zona onde está a capela, todo eso eran salinas, vale? E dentro desas traballos de facer as salinas sería cando, pois, sabían, ou esas obras que hai que facer, que aí a terra estaba quente, falaban, a xente andaba moitas veces descalzo, e entonces sabían que por aí a terra estaba morna, non? Porque as aguas salen quentes. E entonces, ao principio, todo era moi precario, se excavaban no chan, pois, para que surxira agua quente e a xente se metía aí e sabía que iban curando esas enfermedades da pel e máis outras. E despois, aí a Toxa pasa por varias vicisitudes, o balneario quebra, despois, no 1880, outras persoas se fan con el e impulsan ese balneario, pero xa digo, sempre era todo moi precario. Tamén hai que dicir unha cousa, a xente chegaba a Toxa desde o Grove con marea baixa cruzando, mareas vivas cruzábase ben, ou con embarcacións que lle dabas a varar, vale? Con embarcacións someras, pero o tráfico principal que tuvo hasta a construcción do ponte era desde o Porto de Cambados, vale? O Porto de Cambados era pois o que facía o trasego co porto que está detrás do Hotel Loixo e na zona do Gran Hotel, e era o continuum de abastecemento que facía de nudo de conexión principal coa illa da Toxa. E, eso, hai varias vicisitudes, hai unhas ordenanzas de sanidade que non se cumplen, o goberno civil e a Deputación de Pontevedra incautan o balneario aos seus propietarios, estaba daquela a familia de González Besada, que tiña aquí unha rúa no Grove, que era como unha familia que controlaba Pontevedra, eles chamalo Marqués de Riestra. De feito, dixo Tomás Cato aquí con moita acerto que decíase que en España había 49 provincias, o sea, España tiña 49 provincias e unha que era de Pontevedra era do Marqués de Riestra, vale? Como xa, se non fora en España. Ou Julio Camba que decía 2 más 2 igual a 4, menos na provincia de Pontevedra, que hasta que o aproba o Marqués de Riestra non son 4, non? Para que vexamos o poder que tiña esa familia. E en ese ínterim é cando se dá o impulso principal a Toxa e se fai o Gran Hotel e se fai a capela, se lle encarga mellorar os restos, aproveitando os restos da capela que había antes dedicada a San Caralampio, vale? San Caralampio tamén é un santo abogado das enfermedades da pel, pero tamén dos borrachos e dos coxos. Que o nome parece que hai unha carambola aí para que acabes habendo un San Caralampio na Toxa, porque unha muller, a muller dun ministro de Isabel II, que viña moito a Toxa, pois chamase Carlampia tamén. Entón, foi ela promotora de que se edificara esa capela. E a última capela que temos, pois xa é obra de Vázquez Gulías, vale? Foi unha capela así
pois moi interesante. Despois o mellor David nos contou un pouco máis, vale? Unha planta de cruz máis grega que latina, con uns arcos, e a advocación que se lle dou ao principio a San Caralampio no 1901 a Armada Española declara patrona a Virxe do Carme, vale? E é unha advocación que tamén chega aquí a Toxa, porque a Toxa tamén quería traer unha das profesións máis boas prácticamente ata os anos 80 era os capitáns dos barcos, a mariña mercante, vale? E Vila García era sitio de parada da flota inglesa e entonces unha forma de intentar atraer a ese público tamén, a ese xusto cando fíxense un pequeno detalle, xusto cando empezou a Primeira Guerra Mundial era para que empezaban os cruceros turísticos, vale? E querían atraer cruceiros para aquí, para a Ría de Arousa, para que viñeran a visitar a Toxa, vale? Tiña moitos proxectos, cousa que truncou a Primeira Guerra Mundial. E entonces, unha das procesións importantes que se facía na Toxa era a da Virxen do Carme. Esta procesión foi alternando de datas, vale? Para todos, a Virxe do Carme celebra o 16 de xullo, vale? Pero a da Toxa se celebraba normalmente o 15 de agosto, vale? Que tamén é, pois digamos, a época da ascensión e a víspera de San Roque, tamén un santo moi festeiro en toda Galicia. No Grove tamén se celebraba San Roque, temos unha capela de San Roque aquí a uns metros, e entonces se celebraba en esa época. E durou máis ou menos até os anos 60, vale? E esta romería, aparte de ser nun sitio maravilloso, daquela os xardíns estaban moi cuidados e era un entorno, digamos, idílico, e con esa romería da Virxe do Carme, pois invitaba pois que a xente do Grove e dos arredores puderan ir á illa, facer romería, levaban, cando se iba lanzada ou calquer romería, ou pois a xente, pois a familia iba inteira, levaban a comida e se botaba un día ali de festa, vale? E digamos que o resto do ano a Toxa tampouco era tan visitada porque a xente, aparte de ter que traballar, era un sitio bastante elitista, hai que dicilo sempre, que a Toxa foi un sitio moi elitista, onde moita xente ou iba a traballar, vale? Ou ese día da festa do Carme da Toxa, pois podía, digamos, acceder a ela, a esa romería. Unha curiosidade, vale? O de que a Virxe do Carme sea patrona do mar e dos mariñeiros foi algo que hubo que meter con bastante calzador, vale? Con bastante calzador, porque a Armada Española, por exemplo, tuvo sempre de patrona a Virxe do Rosario. Porque o 7 de outubro, o Virxe do Rosario, que foi a maior victoria naval que tuvo a Armada do Reino Hispánico, digamos, en Lepanto contra os turcos, vale? Foi o 7 de outubro de 1571 e era o día da Virxe do Rosario e, ademais, o Juan de Austria pois levaba unha Virxe do Rosario pois na nave capitana, vale? Bueno, a Armada Española foise facendo e digamos, a época que podemos falar da Armada Española é a partir casi do século XVIII, vale? Da chegada dos Borbóns, porque cos Austrias, pois os Austrias eran reyes de moitos reinos. E, de feito, na batalla de Lepanto, os barcos non era unha confederación de barcos, non sei se me explico. Viñamos de Venecia, viñamos de Génova, viñamos de Galicia, vale? Galicia mandou barcos, viñamos de Castilla, viñamos de Aragón, e cada un cos seus mariñeiros que falaban o mesmo idioma, todos en cada barco, vale? E todos organizados baixo un mando único, vale? Que non era exactamente o Juan de Austria, porque tamén estaba Andrea Doria, que levaba os italianos, e, sobre todo, o máis importante era don Álvaro de Bazán, vale? Que levaba a frota de reserva. Bueno, pois, durante todo ese tempo, a Virxe da Armada Española, despois, cando os Borbóns pois se unifica, e, sobre todo, no século XIX, pois se crea España, a partir das Cortes de Cádiz, pois sigue estando a Virxe do Rosario como patrona da Armada, vale? Ata que, a finales do século XIX, pois a Armada Española tuvo moitos reveses, vale? Basicamente foi liquidada tanto en Cuba como en Filipinas, sí, por culpa dos americanos. Os americanos agora tamén andan entrando en outros lados, pois daquela pois pasou unha cousa parecida, vale?
quixeron sacarlle, meterse donde non era deles e pola lei da forza quedarse con el. E entonces, digamos, a escola de oficiales importante estaba en Cádiz e ali, na Isla de León, en Cádiz, pois, había veneración pola Virxe do Carme. Vale? Virxe do Carme que ven do Monte Carmelo, que é un monte que hai en Israel, que non ten nada que ver co mar, pero que os oficiais da Armada, pois, colleron a advocación deixaron a Virxe do Rosario e colleron a Virxe do Carme. E un decreto de María Cristina no 1901, fai oficial eso e pon patrona da Armada a Virxe do Carme, non? E, bueno, vou lles contar unha anécdota de xusticia poética. No ano 36, uns funcionarios públicos se sublevan contra o poder establecido, vale? Estes funcionarios públicos eran os militares, o exército africano de España, o exército que estaba en África, e nese ínterin, pois España se dá un golpe de Estado que fracasa, porque non triunfa, non derrogan o goberno de Madrid, e deriva nunha guerra civil pois moi cruenta, moi larga, de 3 anos, que pois todos coñecemos e todos sabemos como foi. Bueno, pois a maior parte da Armada quedou vinculada ao bando republicano, vale? Pero o bando sublevado ou nacional tiña a gran suerte de que había 2 barcos en Ferrol a punto de botarse, vale? Que eran o Baleares e o Canarias, que eran uns cruceros acorazados que eran moito maiores que calquer barco dos que tiña a República, vale? A República tiña todos os barcos vellos, digamos, e, pois, o bando nacional ten a suerte de que Galicia queda rapidamente no bando sublevado e a base de Ferrol bota ao mar tanto o Baleares e o Canarias, que eran uns cruceiros lixeiros, bueno, pero casi acorazados, pero uns barcos potentísimos que, comparados co resto, coa chatarra toda que tiña a República, vale? E hubo moitas trampas tamén, vale? Porque un dos barcos que tiña o bando nacional era o almirante Cervera, que era o que andaba no Cantábrico, e había moitas trampas porque había barcos alemáns que bombardeaban e todo se lle achacaba ao almirante Cervera, ese barco, vale? Pero non era él. Non sei se me explico. Bombardeaban de noite Gijón, bombardeaban o País Vasco e todo era igual cos submarinos italianos alemáns, que tamén decían que eran os submarinos do bando sublevado, pero eran os alemáns que encubertamente pois estaban aí metendo leña. Bueno, pois o Baleares era o buque insignia do bando nacional, onde iba o almirante da flota, o almirante Viedma, e levaban, como a Virxe do Carmen era a patrona da Armada xa nese momento, levaba 35 anos de patrona, pois levaban na cámara do almirante da flota, levaban unha imaxe da Virxe do Carmen, vale? Bueno, entonces creíanse como máis protegidos, xa que tiñan a Virxe do Carmen do seu lado e os mellores barcos, ademais, neste caso Baleares. E hai unha famosa batalla no Cabo Palos, donde o bando nacional, pois, era unha noite moi oscura e non se lle ocurre outra cousa que botar unhas bengalas para ver se había barcos enemigos na zona. E entonces, un dos barcos da República que estaba aí, que se enfrenta a eles, non é outro que o Lepanto, vale? O Lepanto, que falamos de batalla Lepanto, da Virxe do Rosario, lle manda un torpedo ao Baleares e o funde, vale? Inda hoxe non apareceu ni a Virxe do Carmen ni o almirante Viedma que iban ao roto, vale? Pero, bueno, foi un feito moi luctuoso porque morreron eses barcos, levaban máis de 1000 homes e morreu pois o 70% da tripulación, vale? Máis de 600 homes se foron a pique con ese barco e, de feito, o monolito que había aquí na Fonte do Galo pois traía varios mariñeiros do Grove que iban nese barco no Baleares, vale? Foi, digamos, a batalla máis importante naval que hubo na Guerra Civil, que a ganou o bando republicano e donde un barquiño, un pequeno destructor como o Lepanto, pois chimpou abaixo un barco recién estrenado e recién tal como era o Baleares. Bueno, pois estamos en que acaba a Guerra Civil, ano 39, e unha das cousas é que para ser mariñeiro tiñas, unha vez que facía a cartilla de navegación, tiñas que ir a mil e por mar, vale? E entonces aí, pois, foi un proceso de moita xente iba a mil e era onde aprendía a ler e escribir, ou onde aprendía, pois, unha certa formación incluso política ou incluso cidadana, etc.
e aí, pois, lles inculcaban a todos os mariñeiros, pois, a devoción pola Virxe do Carme, e entonces, ao cabo de uns 50 anos, pois, a Virxe do Carmen estaba super extendida, vale? Decir, por exemplo, que a imaxe de Virxe do Carme que temos no Grove, vale? Non esta, é máis antigua da Toxa, vale? Que da época de cando se fai a capela, de 1907, a Virxe do Carme que temos no Grove chega aquí no 1940, vale? E posteriormente tamén chegou a congregación das Irmás da Caridade, vale? Que fixeron aquí o Colexio Virxe do Carme. E se estudian un pouco o que son as cofradías de pescadores das rías, apenas hai cofradías dedicadas á Virxe do Carme, vale? Por que? Porque é unha educación moi recente, vale? Aquí temos San Martiño, a Virxe do Rosario, por exemplo, ten en Vilaxoán, Santiago Apóstolo en Carril, a Virxe da Pastoriza en Vilanova, San Xulián na Illa de Arousa, San Antonio en Cambados, vale? E así podríamos seguir con todas as cofradías, San Telmo en Pontevedra, e apenas hai, si estuvera tan vinculada, digamos, aos mariñeiros, ao mundo do mar, pois moitas cofradías de pescadores ian Virxe do Carme, non? Cousa que apenas ocurre porque é algo bastante recente, pero que ten bastante aceptación, digamos, no mundo do mar. Digamos, borrou a San Telmo, que era o patrón dos mariños mercantes, ou a San Pedro, que era dos pescadores, etc. E, pois, digamos que ocupa ese lugar. E, abondando un pouco nas romerías estas da Toxa, chegan aos anos 60, vale? E cando vía esa romería, eso, moitísima xente iba ali, se botaban fogos, se poñían postos de todo tipo, a xente comía ali, pero un verano coincide de que está o Francisco Franco na Toxa e non quere que se boten fogos, non quere festa, non quere xente ali molestando, el quere descansar e tal, e se acaba eliminando esa festa, se vai collendo forza ao mesmo tempo a Virxe do Carme do Grove, vale? E entonces, hoxe en día, a festa e a procesión importante da Virxe do Carme que hai no Grove é o 16 de xullo, vale? Coa imaxe que chegou no ano 1940 e esta, pois, quedou un pouco olvidada. E, como comparación, pois, neses mesmos anos 60, que se apaga esa tradición da Virxe do Carme de Atoxa, pois empezou a festa, por exemplo, de Virxe das Mareas, vale? Que está bastante máis alonxada e tamén é unha santa vinculada ao mar, creada de novo tamén, hai que dicilo, e entonces así esa festa de mediados de agosto, vale? Que o Grove non ten esa, xa non celebra San Roque e non ten esa festa de mediados de agosto e se facía durante moitos anos a festa en Virxe das Mareas. Sempre se collía a semana antes da lanzada e entonces era, pois, digamos, a partir dos anos 60, a festa de agosto era a lonxada da Toxa e a Toxa, pois, esmoreceu esa festa do Carme, vale? Entón, nada, aquí me quedo e lle paso aos meus compañeros que se me enrollen bastante xa. Non quero falar. Moitas gracias. ¿Cómo? Ah, vale. Non vos asustedes co Ku Klux Klan, que non vou facer apología. Oxe. Sí. Aquí. Estamos, sí, vale. Bom, antes de nada, agradecer a todas por asistir hoxe aquí, porque a verdade é que o día non acompaña. Nada, gustaríame comentar brevemente como xorde a iniciativa de que eu faga esta pequena ponencia hoxe aquí, que non é concretamente do cinema en O Grove, senón que é máis ben especificamente do filme Misledia, que se grava en diferentes localizacións, pero unha delas na Illa da Toxa, no Gran Hotel. Eu, a verdade, para servos sincero, non coñecía o filme até o ano pasado, cando dende o BNG estábamos empezando co tema do Vic para o Gran Hotel e un compañeiro do Consello Local, Luís, pasou un anaco dunha novela que se chama Ciradella, de Diego Casal, que é unha novela que conta unha ficción
aquí en Ogrove. E nesa anaco falaba de unha señora que xa morreu, que era María Prol, se non me engano, unha señora de Peralto. Entonces comentábase que a chata desta señora era Ledia, porque resulta que esta señora saíra cando era pequena no filme. Puden falar con Diego e resulta que isto é mentira, ou seja, é ficción, é parte da novela. Pero bueno, eu aí foi cando coñecín o filme, entón cando falei con Anselmo para facer unha ponencia, el primeiro faloume de falar de relación da mocedade coa toxa. Eu, a verdad, non o vía. Despois faloume de son graduado en Historia, entonces de falar sobre a historia da toxa, e a verdade non estaba moi convencido. E dixen, joder, vou a facer algo sobre Miss Ledia porque ao final é un gran documento que temos, non? Ao final é a película que se conserva de ficción máis antiga do país, está grabada no Gran Hotel, entón hai que darlle o valor que realmente ten. Entón, xa metidos en asunto, gustaríame comentar así máis ou menos como estaba o cinema antes do 1916, que é o ano no que se gravou o filme. Entón, aquí, por exemplo, na presentación, podedes ver algúns filmes previos ao 1916, como a chegada dun tren á estación ferroviaria de La Ciutat, dos irmáns Lumière, que é moi famosa, non sei se a vichedes algunha vez, hai así como un mito, unha leyenda, non sei que será verdad, que cando se proxectou isto, cando a xente viu que un tren se lle estaba acercando, saiu todo o mundo escopeteado. Tamén truxen o caso aquí de o nacemento dunha nación, que efectivamente na portada sale o Ku Klux Klan, porque este señor, Griffith, foi un gran revolucionario do cinema na época, non? O sea, revoluciona a nivel de fotografía, montaxe, en fin, moitas cousas, pero ten un pero moi grande que a súa obra é tremendamente racista. El facía apoloxía do Ku Klux Klan, de que o Ku Klux Klan iba a rexurdir a nación, non? Xa entrando a nivel galego, queríamos comentar que este señor, William Paul, sería a primeira persona que truxo o cinematógrafo ao país, non? Xa que truxo unha filmación ao Teatro Circo da Coruña no 1896. Antes, inclusive, de que chegara o cinematógrafo Lumière, patentado polos irmáns Lumière que víamos antes, non? Que o truxeron dous irmáns portugueses, que eran Alexandre Acevedo e César Márquez, que se expuxo no Teatro Principal de Pontevedra no 1897. Pero se cabe mencionar con máis forza é a José Sellier, este personaxe que era francés e galego, que filmou o que se pode coñecer como o primer filme do Estado español, que foi O enterro do xeneral Sánchez Bregua, no ano 1897. Coméntase dun filme en Zaragoza, no 98, pero en teoría isto gravouse no 97, entón documentado sería o primer filme que se grava, pero non se conserva. Queríamos comentar casos anteriores á Primeira Guerra Mundial, como foi o filme Quo Vadis, xa que se converteu nun éxito para o público e un éxito, ao final, económico. Foi decisivo para implementar o cinema no país e en todo o continente. Outros filmes que tuveron grandes éxitos, grande éxito foi Caviria ou Os últimos días de Pompeia, todos eles italianos. No caso do Estado español, cabería falar dunha cinematografía máis ben catalá, xa que todos os talleres estaban asentados ali. Entón, por exemplo, trouxemos o caso de A vida de Cristóbal Colón e o descubrimento de América. Antes de falar tamén do caso galego, comentar que nos anos 10 houve unha gran preocupación xeral porque a xente empezaba a estar emocionada polo tema do cinema, asistían a moitos teatros, pero o celuloide de nitrato, se non me engano, era moi inflamable e os espazos onde se realizaban estas proxeccións tiñan poucas medidas de seguridade. Entón, nesta década, hubo moitísimos incendios. Aquí podedes ver, por exemplo, un en Vigo, no Teatro Rosalía de Castro. Pois ben, os primeiros filmes que se conservan a día de hoxe gravados aquí no país serían A botadura do acoirazado Alfonso XIII, que é do 1913, e O ano santo en Compostela, do 1915.
E logo, xa como terceiro, estaría o noso filme en cuestión, Misledia, que, ademais, é o primeiro filme de ficción, xa que todo isto é de forma documental. Antes de entrar en sí no filme, gustaríame falar de algunhas personaxes, non, do filme, como, por exemplo, Xosé Xil, que foi o director de fotografía deste filme. Naceu nas Neves e foi unha das figuras máis importantes dos albores da cinematografía galega. Monta o seu primeiro estudio en 1905 e a súa relación co cine nace das proxeccións, das vistas fotográficas que fai da propia cidade de Vigo. Esta curiosidade fai que merque unha cámara no 1910 e que comece a filmar todo tipo de reportaxes. Foi o primeiro operador galego, o primeiro produtor, xa que fixo unha produtora que se chamaba Galicia Films no 1919, e tamén foi o precursor en contar cunha positivadora e o laboratorio para positivar en Vigo. Como xa dicía, empeza a registrar multitude de actos sociais e culturais, como, por exemplo, a visita duns xornalistas británicos á Illa da Toxa, como poder ver na pantalla, non? Que foi exposta no Teatro Principal de Pontevedra. No 1911 colle outro taller en Vigo que recibe visitas de persoeiros tan importantes como os académicos da Real Academia Galega. Aquí, este tapón que podedes ver é Manuel Urría, e que sería a portada da vida gallega. Traivos aquí uns pequenos recortes de xornais no 1911, onde anuncia que fai cintas cinematográficas en 24 horas. No 1915 presenta o concurso dun filme que sería grabado na Praza de Touros de Pontevedra, onde unha persona pasaría dun cabalo a un coche Ford. E poder dicir por que un coche Ford? Porque foi o que tiña a patente de Ford no país, que a conseguiu en 1914. E grazas a iso, el construeu un automóvil, non, que chamaba automotor cine, onde podía gravar e proxectar en calquer lado. Permitíalle o que tiña instalado aí no coche para poder trasladarse a calquer parte do país e poder gravar e proxectar. Este sería unha foto deste automóvil. E, bueno, para rematar con Xosé, unha anécdota que no 1929 as 4 diputacións galegas están querendo patrocinar a primeira longametraxe que contaría con cartos públicos e que se chamaría Unha viaxe por Galiza. Finalmente, danlle o traballo a unha empresa madrileña e Xosé Gil, na época que xa tiña unha traxectoria moi grande, colle tal cabreo que no Faro de Vigo viría a dicir: lamentamos que nos sustitúan por persoas ou empresas que nin son galegas nin senten amor por Galiza. Así, explicade por que se emigra, vendo como outros alleos nos suplantan. Unha declaración de intencións total. Outra persoa a comentar sería Rafael López de Haro, que sería o guionista da película, non? É conquense e trasládase a Pontevedra para exercer como notario. Aquí son uns recortes de cando chega a Boa Vila. Ten unha traxectoria política que comeza no país cando unha persoa asasina un cacique e non consigue que nadie o represente no xuizo. Cando se entera Rafael, ao momento vai a defendelo. E segundo o xornal A Nosa Terra, dice que este caso é o crime de Salvaterra, pero a verdade é que non pude corroborar porque as datas non me cadran. Pois ben, comeza a aparecer en xornais agraristas, como por exemplo o Agrario, que era o órgano da Federación Municipal de Caldas, e aquí tamén vos traigo outro recorte, no que, por exemplo, dicía: si soy adicto regionalista o agrario, me anticipo a contestar que soy todo eso, y que todo eso se refunde y significa una sola condición, anticaciquil. En Galicia todas las cuestiones políticas y sociales son secundarias. Una sola cuestión es principal: arrancar del hermoso suelo de esta región el caciquismo. Por lo tanto, foi un político que se presentou a seleccións a Cortes, pero non consigue
non consegue gañar pola circunscripción de Caldas. Era amigo do Círculo de Castelao, cando xa Castelao tamén estaba en Pontevedra, e realizalle diversas portadas para as súas obras, porque el tamén era escritor. Entón, Castelao, podedes ver na pantalla, que lle fai esta portada na novela de Netos dos Celtas, que Castelao, cando se entera do contido deste libro, vai a asegurar que é minorizante, estereotipado, e inclusive Castelao chega a facer queima pública deste libro. Entón, a relación totalmente quebrada despois disto. Falar brevemente de Castelao, aquí podelo ver con Virxinia, e é que antes do 16 Castelao xa era caricaturista, xa facía debuxos, xa pintaba, non? E os seus inicios políticos foi no Partido Conservador en Rianxo, xa na década dos 10, cando tamén funda o Barbero Municipal, e aquí vos traigo o que será a primeira imaxe da mítica vaca esquelética que está muxindo, non? E esa persoa que está muxindo é Viturro, que é o cacique da época. Non sei se vichedes fai pouco a película de Antes de Nós, que ese Viturro era o cacique que sae no filme, non? E que lle quere tirar o piorno ao pai de Castelao. Pois ben, este debuxo tería tanta fama que despois sería utilizado, por exemplo, para promocionar a campaña do Estatuto do 36. E aquí, nada, traigos unha fotografía de cando xa está en Pontevedra, porque Castelao consegue unha praza de funcionario en Pontevedra, no Instituto Xeográfico e de Estadística. E xa nesta época, xa coa creación das Irmandades da Fala, Castelao comeza a aparecer e a debater nas asambleas nacionalistas. Agora mesmo non estou seguro, pero creo que, non sei se acode a primeira de Lugo, creo que sí, creo que acode a primeira, non está na fundación das Irmandades da Fala, pero xa acode a primeira Asamblea Nacionalista en Lugo. Logo traigos aquí tamén actrices e actores do filme, como Margarita Berbén, Fefa Sandoval, que realizan funcións benéficas, onde realizan pezas de teatro ou fan películas como Misledia, todo iso para a beneficencia, para a Cruz Vermella ou para a Xunta de Protección da Infancia, como é o caso de Misledia. Outras actrices como Petra Gaztambide, Marina Fonseca, Víctor Mercadillo, Antonio Branco. E ben, agora xa entrando en materia, esta sería o primer fotograma do filme, non? A presentación, que é Miss Ledia, non? Ledia, como queiramos. Pois a prensa da época tamén chamoulle como lle deu en gana, porque podemos atopar Misledia con latina, Misledia con Y, Misladie, Misledia, entón podes atopar de diversas formas este filme. Trascende como Misledia con Y e sin o I latino, ou seja, esta forma. Pero a original era esta. Pois ben, en febreiro de 1916, por que se fai este filme, non? A burguesía pontevedresa, amante do cinema, con motivo dun evento benéfico para a xa mencionada Xunta de Protección da Infancia, contacta con José Gil para gravar un filme co guión de Rafael López de Haro, como anuncia, por exemplo, o Diario de Pontevedra en febreiro de 1916. Aquí coméntase que as escenas da película ibanse desenvolver no río Lérez, na Praza da Peregrina, na Praia de Lourido, na Praia da Lanzada, que no filme finalmente non hai escenas na Praia da Lanzada, e na Toxa. Entón, aquí traigo algúns fotogramas do filme. Este dos primeiros sería o Gran Hotel de Vázquez Gulías, non? Podemos ver os torreóns. Aquí podemos ver a balaustrada cos xarróns. Isto sería o río Lérez, a entrada do Gran Hotel. Aquí, esta sería a mansión do Marqués de Riestra, na Caeira, porque non puden corroborar tampouco a relación, pero Fefa Sandoval era Riestra. Entón, imagino que, non sei que tipo de parentesco, pero tiña que ver algo cos marqueses da época de Riestra. Non sei se co primeiro, con José, ou con outro. E o que lles permiteu poder gravar aquí, lóxicamente. Aquí temos o interior do Gran Hotel,
cun Castelao aquí no fondo. Aquí podémoslo ver mellor, inclusive, xa que actúa como, pon aquí como pastor protestante. Este é o momento do atentado, bastante rústico, a verdade, porque colocan aquí un arame e esperan a que veñan estas dúas personaxes, despois xa vos comento o argumento, para decapitalos, non? E isto será isto é na praia de Lourido, aquí tamén vemos a Castelao con a pistola intentando deter ao anarquista, a Ruskin, e o momento final da boda, non? Pois ben, aquí tamén vos traigo un recorte do xornal de cando se trasladaron os actores e os membros da dirección do filme para vir gravar a Toxa. Pois ben, Misledia é a primeira película de ficción feita en Galicia da que temos noticia. A temática non é galega, o seu asunto é unha resposta á preocupación que tiña unha pequena parte da sociedade galega, é dicir, a alta sociedade, a burguesía. E hai un reflexo tamén das influencias cinematográficas estranxeiras e tamén dos asuntos do momento, porque xa falaremos despois, pero un anarquista quere facer un atentado contra un soberano dun reino inventado que se chama Suabia, é dicir, estamos no ano 16, isto é unha influencia total do atentado ao archiduque austrohúngaro no 1914. Por que se grava no Gran Hotel? Jaime Solá era o director da revista Vida Gallega e Xosé Xil era o director de fotografía e tiña unha moi boa relación. A familia de Jaime Solar tiña na época un terzo, el tiña a propiedade dun terzo do Gran Hotel, polo tanto eu considero que era esa boa relación que tiña con Jaime Solá que lle permiteu ir ali e poder gravar. Aquí está unha imaxe do Teatro Principal de Pontevedra, antes da restauración, non sei se antes do incendio que tivo no 1983, creo que foi, se o mellor tivo unha restauración previa antes. En fin, traigo esta imaxe porque o filme estrénase o 3 de marzo de 1916 no Teatro Principal de Pontevedra e a invitación custaba un dineral. Chegaba dende 35 pesetas no proscenio a unha peseta no Galiñeiro. A función foi acompañada pola representación teatral da Forza Bruta, as zarzuelas Maruxa e Barbero de Sevilla e a lectura dunha poesía de López de Haro por parte de Fefa Sandoval. Ademais, Castelao faría unhas caricaturas das persoas que ali se atopaban. Entón, isto tampouco está corroborado, pero polo pouca a pequena investigación que puden facer, isto é unha caricatura de Fefa Sandoval que efectivamente se atribúe a Castelao e é do ano 1916, polo tanto eu considero que pode ser que fora unha desas caricaturas dese momento, ou mellor foi unha caricatura ao longo dese ano. Tamén, no mesmo ano, hai unha caricatura de Rafael López de Laro. Pode ser que sexa ou pode ser que non. Entón, queríavos poñer, a ver se me permite, mentras vos comento máis ou menos o argumento do filme, deixalo un pouco proxectado. Vale, o argumento do filme sería o seguinte. O señor Caston, un multimillonario yanqui, viaxa pola Galiza, onde se encontra coa súa sobrinha, a señorita Ledia. A señorita Ledia é excéntrica e aburrese con todo. Margaré e Carlos ámanse. Carlos, nun dos seus paseos polo río Lérez, sorprende ao anarquista Ruskin, lendo unha orde do comité ao cal pertence para matar aos reis de Suabia, que logo chegarán á Toxa de incógnito. Carlos proponse impedir o atentado. Márgara sente celos e perséguese un mozo que se dirixe á Toxa, onde se encontra Misledia, seu tío e Ruskin. Os reis de Suabia tamén chegaron á Toxa, acompáñanos a señorita Katia, dama da raíña, e o secretario do monarca. Carlos observa que a señorita Ledia e o anarquista manteñen unha conversa animada no exacto momento en que os reis de Suabia atravesan a sala. Ruskin sígueos, vou dar un poquinho así para adiante, aí a chegada dos soberanos de Suabia. Carlos aproxímase da sobrinha de Caston para explicarle quen é a extraña personaxe coa que ele acabou de conversar. Mentras tanto, a dama da raíña flirtea con un multimillonario, que pensa que a señorita Katia é a verdadeira soberana de Suabia.
Ambos deciden fuxir nun coche cando Ruskin coloca un arame na estrada para consumar o atentado. Un rapaz dos teléfonos chega a Toxa en bicicleta e entrega unha carta alertando aos reis do perigo que corren as súas vidas. O rapaz di que viu un home colocando un arame no medio da estrada e na fuga de Katie e Caston, cando a fuga de Katie e Caston é pública, todos acoden para evitar a traxedia. Márgara coñece un atallo e chega o tempo de salvar as súas vidas. Vamos a adiantar un pouquinho para que vexades ese momento, aí a fuxida, aí está colocando o arame, e chega o neno, aquí alértanos, o neno en bicicleta, e aí está Castelao, que colle a bicicleta para ir a salvalos. Márgara coñece un atallo e chega a tempo de salvar as súas vidas. O anarquista foxe diante do seu fracaso. Un pastor protestante, que é Castelao, e Carlos perségueno e tentan matalo. Misledi e salvo, os reis de Suabia chegan momentos despois, perdóano, o monarca convida ao pastor a casar a Katia e a Caston, e Ledia e Márgara, que se crían rivais, reconcílianse. Pois ben, moi resumidamente, ese é o argumento do filme, que non se pode proxectar, porque senón isto esténdese moito. A pesar da gran aceptación do público que tivo este filme, non, as primeiras críticas xa chegan o 4 de marzo, no que se di que o filme resulta moi bo, pero notamos que falta nel, a trama é moi grande, é extensa e o filme é curto, entonces non se entende moi ben o filme. Seguramente, a raíz disto, Rafael López de Laro, o día seguinte xa, no xornal Correspondencia Gallega, xa se alerta e di: dada a precipitación coa que foi preparado o positivo, trastornouse a orde de algunhas escenas. Omiteuse unha delas e a maior parte dos rótulos explicativos, o cal dificulta a interpretación do argumento. Fala con José Gil e dille: José, hai que gravar máis escenas para que se entenda mellor a película. Aquí xa en xuño podemos ver como xa se gravaron unha serie de escenas a maiores como na Caeira. Entonces podemos saber perfectamente que hubo unha primeira grabación e unha segunda. Traigo o recorte de cando se estrenou tamén no Salón Pinacho, en Vigo, e que recibiría unha dura crítica do escritor Manuel Luestres Rivas, que coincidía con Castelao nos faladeros en Compostela, e que viría a dicir isto: Misledia está ben para ser exhibida como foi onte a noite, nun ambiente familiar, pero por Deus, que non o leven a outro aire, porque se afogaría. Que público ia consentir o sorriso de Castelao na súa actuación de pastor protestante? E isto tampouco vai en ton de censura para o gran caricaturista, pero como ninguén lle obrigaba a oficiar no Bodorrio, debeu acordarme o refrán das castañolas: ou tocalas ben ou estarse quieto. Non foron menos as críticas de Folgar de la Calle, xa nos anos 80, que apuntaba que López de Haro non foi afortunado nesta súa viaxe polo cinematógrafo. Pero, en resume, o filme de Xil é un documento de gran importancia por varias razóns. Por ser o primeiro filme de ficción da Galicia que se conserva e ser o terceiro, dunha forma máis xeral, ademais de ser unha obra do gran cinematógrafo Xosé Xil, é tamén unha proba da alta sociedade da época, como pasaba o tempo a alta burguesía da época, non? Amante do cinema. Pódese tamén ver unha interpretación dunhas actrices con progresistas, non? Que a raíz de funcións benéficas, pues realizan papeles primarios para o filme, o sea, son as actrices principais do filme, son as mulleres. E, por último, e se cadra o máis importante para nós, son as escenas gravadas no Gran Hotel, non? Porque, ao final, isto é a fonte primaria que temos de imaxe en movimento, non digo audiovisual, digo imaxe en movimento porque non ten audio, é cine silente, que temos do Gran Hotel. Entón, debemos de darlle a importancia que ten. Por comentar así rapidamente un pouco da historia posterior do filme, proxectouse no 1948 e caeu no esquecemento, hasta que Folgar de la Calle atopou o filme no Museo de Pontevedra, cando Xosé Filgueira Valverde era director do museo, e puxose en contacto coa Filmoteca Española para que se restaurara.
O filme tiña varios problemas, entre outros que estaba invertido, como se pode ver aquí, non? Que aquí se ve que as letras están ao revés, teria que estar así. Ou inclusive aquí, cando está oficiando a voda Castelao, está oficiando coa man esquerda, cando teria que ser coa man dereita. O filme estaba grabado en branco e negro, pero pódese observar como Xosé Xil pintou algúns dos fotogramas a man. Aquí pódese ver que no río, por exemplo, na erva temos unhas tonalidades verdes, inclusive na saia da muller ou no cabelo que está pintado, está debuxado. E isto foi totalmente manual. Ao igual que aquí, no interior do Gran Hotel, con tonalidades vermellas, verdosas. E é que isto era algo moi común na época, como por exemplo se fixo na viaxe á Lúa de Méliès, totalmente a man, pero tamén existían outras técnicas, como por exemplo o pacé color, non? Como se pode ver aquí neste fotograma de viaxe pola costa de Amalfi, onde isto xa é máis automático, usanse uns moldes, unha brocha e un traballo máis sinxelo e un resultado moito mellor. Pero tamén se empregaban outras técnicas, como por exemplo o tinguido, non? Como se pode ver aquí no Fantasma da Ópera, que era basicamente un baño químico, coñíase os fotogramas, bañábanse e había algúns componentes químicos que reaccionaban coas sombras, outros coas luces e deixaban estas cores. Porque se vos dades conta, ou seja, os filmes dos anos 50, dos anos 60, son totalmente en branco e negro, non? Os que podemos ter en mente sobre durante o franquismo ou mesmamente Paxaros ou estes filmes, non? Míticos. Estos non, estos teñen unha coloración, teñen unhas tonalidades verdes, o primer filme que vos enseñei do Nacemento dunha Nación tamén está tinguido con tonalidades. Pois ben, volvendo xa e rematando a historia recente, é que no 1986 fais unha pequena reestrea do filme en Pontevedra, non? Con algúns familiares dos que participaron no filme. O propio Filgueira Valverde vai a destacar a película porque di que técnicamente é moi boa grazas á obra de Xosé Xil. Nos anos 80 hai unha especie de boom con este filme grazas a que Castelao aparece como actor. Entón, sempre que temos un congreso, sempre que temos unhas premiacións, sempre se vai a proxectar tamén este filme. Nos anos 90, o reestreno dunha versión restaurada e tamén proxeccións na Coruña vai dar tamén un pequeno auxe ao filme. No ano 2000 comezase a estudar a figura de Xosé Xil, polo tanto podemos observar como ao largo de todo o país, aquí vos traio esta nova de Viveiro, pero atopín en Viveiro, en Carballiño, en Carballo, en varias localidades do país que tamén hai un novo boom sobre este filme. A primeira noticia que teño de proxectar o filme aquí en Ogrove é do ano 2000. A verdade é que non pude investigar moito, entón imagino que algo habería antes, non? Pero aquí no ano 2000 podes explicar como se proxecta o filme Misledia, non? Como promoción do cine galego, non? No ano 2007 tamén se volve a proxectar no cine marino cando se fai a gala das Centolas de Ouro. Destacar que en 2009, cando a Consellería de Cultura do BNG, nese entón na man de Antón Mascato, realiza diferentes actividades polas letras galegas, proxecta este filme. 2016 é un ano chave porque é o centenario do filme, por lo tanto, volve a aparecer numerosísimas veces na prensa. E claro, esqueceuseme comentar de unha das explicacións de por que quería facer esta ponencia é que este ano se fai o 110 aniversario do filme. Entón, nada, traigo aquí varios recortes dese ano e por último gustaríame rematar con este recorte de cando no 2023 chegou o automóbil cinematógrafo de Xosé Xil á Praza do Corvo e se presentou este libro que vos tiña aquí de Manolo González, que ao final é unha gran biografía
de Xosé Xil e que pon a súa labor como cineasta onde merece, xa que Xosé Xil na época, debido a unha vida moi triste, a verdade, na que lle morren as súas fillas, morre a súa muller, morre esquecido e en bancarrota. E tivo que chegar ao século XXI para darle a importancia que realmente ten este personaxe. E nada, ata aquí. Vale. No, paso para ahí, pasa ahí. O sea, cambio. Vale. Pasa ahí. Vale. No sé si lo descargar. Que teño tanto cable que igual é mellor que non movámonos. Esta é a primeira. Sí. Esta, se me acordo. Esta, ¿no? Sí, es. Sí. Ocultar vista. Vale, esto. Hola. Bueno, boas tardes. Prometo ser breve porque xa va sendo hora. Bueno, vai sendo hora. Non sei se vai sendo hora, pero, bueno, para que non se faga moi pesado. Bueno, eu vou abordar o tema no plano da edificación en sí, do Gran Hotel, non? Que ao final é o que é susceptible de ser BIC, non? Quería empezar por darvos unha idea de que non estamos falando dun edificio en sí, estamos falando dunha vila termal. Non? Eso que poñen nos letreiros que cando pasamos por Carballo ou por Caldas, que é un vila termal. Refírese a ese concepto que temos de finales do XIX que pervive hasta os anos 20 de veranear, de irse un mes, 2 meses, 3 meses. Esa xente que podía, claro, non? O grosso da sociedade un mes, 2 meses, había as cadelas ou así. Non iba. Cando abrían outubro. Cando abría, bueno, Eladio estaba ese día con isto. Esta xente que practicaba eso dolce farniente, non? O sea, eso non facer nada. Tíase que entreter. E para entreterse, pois, ofrecíanselle esas instalacións onde había casino, teatro. No caso do Hotel da Toxa non había un teatro como tal, non? Había un edificio polivalente que era o comedor. Bueno, Eladio me apoiará na parte histórica si patino un pouco, non? Porque eu ciñome máis o que o estilo en sí, non? Despois de todas as vicisitudes por as que pasou a illa, en canto a propiedade, en canto a explotación das aguas, chegamos a finales do XIX, co encargo a un arquitecto ourensán, Daniel Vázquez Gulías, acabado de sair da Escola de Arquitectura de Madrid, creo, encárgaselle ou concurre a un concurso público para a construción desa vila termal, non solamente do Gran Hotel, non? Senón da urbanización da propia illa. Curiosamente, o home está ben emparentado, concurren ao concurso varios arquitectos, un alemán, outro inglés, creo, el estaba ben, tiña padriñolo. Gañou o concurso. Bueno, isto non é un demérito para el, o sistema do momento. Di que cando hai un concurso para arquitectos ou para grandes obras e tal, non sei que, entre o gremio deles xa saben que o premio, o sea, o artista, o bo, é quedar segundo, vale? Porque o segundo realmente é o bo. O primeiro é o que xa ten que ser porque xa é o enchufado, digamos, non? É o de migración. Entonces, cando fixamos un concurso así, miramos quen queda segunda e ese era o bo. O bo que participou. Ben, pois Vázquez Gulías, o home era un home viaxado e coñecía as obras de Garnier, un arquitecto francés, os que fostedes a París
a Ópera de París e de Garnier. A parte xa tiña varias instalacións balnearias, a parte do Casino de Monte Carlo. E, bueno, busca referencias nestas construccións que coñece. Coñece outro edificio na República Checa que son os baños de Marienbad, ou os propios baños de, non sei como se pronuncia en francés, Vichy, creo que pode así. Sí, Vichy para nós. Bueno, pois coñecía a cidade balnearia de Vichy. E aí comeza con optimismo. Aquí o que podemos ver é un dos primeiros planos de aproximación coa topografía. Se seguides o cursor do RAP, non sei se o vedes na pantalla, non? Non vou a pintar. Vale. Vese máis ou menos o que hoxe ocuparía o Gran Hotel, un proxecto máis optimista, xa que vos adianto que estes retanguliños que vemos sería cada un dos 4 dos pabellóns de habitacións. O Gran Hotel, ao final, só se lle construiu un pabellón de habitacións, que é o que temos enfrente á capela. Cando vexamos unha planta un poquinho máis grande, pois distinguiremos, non? Hoxe o hotel fai unha especie de L ou algo así, non sei se temos, bueno, desas imaxes que temos por aí, hai unha parte máis cuadrada e unha parte máis rectangular, que están unidas polo corredor, que hoxe é a recepción, hai unha sala de estar, pero bueno, eso, a parte máis cuadrada, que todos que traballamos no Gran Hotel chamábamos parte B, non sei se hai alguén aquí que traballa no Gran Hotel, a parte máis rectangular é a parte A, que é a parte máis antiga de habitacións. Bueno, pois, no proxecto de Vázquez Gulías, na primeira aproximación, proxecta 4 pabellóns de habitacións. É un corpo central que tería o casino, os comedores, etc. Para isto, proxectase un recheo, que sería este perímetro que vedes por aquí. A topografía do terreo, aquí fala, pónsenos, ou estaría a lagoa, que son esas salinas das que falaba Eladio, a lagoa de Vista Alegre, creo que lle nomeaban, que foi drenada, si hoxe, o sea, vemos todas estas permanencias, vémolas hoxe ali no sitio. Si vamos pola playa, por detrás do casino, vemos a salida, ese drenaje que se lle fixo a esa lagoa, que posteriormente se rellenou. Estas son as instalacións primeiras as primeiras barracas ou casetas do balneario. Finalmente tampouco non se rellenou tanto, chegouse por aquí, esta parte sí que se rellenou. O que sí que non me queda claro, e abrindo xa diálogo con Eladio, é onde estaba a capela orixinal, porque no sitio ocupaba a morraza esa que había. Non sei. Posiblemente estuvera nesta zona de entrada, nesta ladeira de aquí, nesta zona de entrada resguardada do mar, vale, todo isto, fíxense que está en línea de costa, e estaría aquí próxima, pero esta é a zona onde había as urxencias dos mananciais, entonces debía estar moi próxima, pero non encima do mar, claro. Aquí cando hai temporais, ainda que é un mar moi resguardado, pero de feito, os que, se vamos por detrás do casino, hai unha parte dun pozo, vale, que o mar arrastrou uns metros e está volcada, parece así como un niño dun dinosaurio, vale, pois o pozo está como a 25 metros máis para lá e un temporal, pois o truxo hasta aí, entonces, por eso tal. E se vamos da marea abaixo, que dice él, vamos a ver sempre que está saindo agua por todas as partes do muro, porque isto é recheo, entonces o mar percola para aí para dentro, e cando baixa a marea, pois volve a sair por fora. Ajá. Bueno, como nota, diremosvos, non sei se xa se falou aquí deso, os pozos de auga termais, non sei se hai 4 ou 5, están donde hoxe está o Hotel Isla, non o Gran Hotel. A auga termal está canalizada ao Gran Hotel, no Gran Hotel non hai auga termal. Non está a captación de auga. Bueno, nesta segunda imaxe xa afinou un poquinho máis o proxecto e, por eso vos decía, non? Eran vilas termais, pretendíase urbanizar toda ella. Primeiro, isto sería o primeiro pexón,
por chamarlo dun xeito. Daquela non andaba Eladio, nem nadie por aí. Non, daquela non pasaba nada. Facíase. É que eu agora dou clases, bromeo con os alumnos e digolle, as dictaduras son unha forma perfecta de goberno. Mandas e nadie che replica. Vai todo para Palabra de Dios, levamos para 30 anos co pexón, e se aquí hubiera unha dictadura xa estaba o pexón aprobado. Bueno, pues, entenderedes que é unha broma, ¿no? Bueno, pois, nese momento empezan a xurdir, o sea, durante todo o século XIX, xorden novas teorías de esponxamento da cidade. París esponxase, ábrese grandes avenidas, o que coñecemos como París de Haussmann, son, bueno, é insalubre, a cidade medieval xa é insalubre, xa non está ventilada, empezan a xurdir outras necesidades que non tiña xente como é o paseo, xorde primeiro no Novo Mundo, curiosamente, non? Os paseos, a xente na Habana iba a pasear o cementerio de Colón porque a cidade non estaba habilitada con grandes espacios abertos. Xorde en Nova York Central Park porque é unha parte da cidade que non é adecuada para a construción por o tipo de subsuelo que ten, un suelo rochoso que tiña asientos diferenciais. Entón, deixase sin construir e xorde, por eso, un parque. Empezan a aparecer os paseos nas cidades en Lugo, en Pontevedra, as Alamedas, xa casi chegado o siglo XX. E esas novas teorías de cidade intenta aplicalas aquí este home. Vemos na parcela que ocupa o Gran Hotel, o que vai ocupar o proxecto que el tiña nese momento, un gran bulevar. E vemos que como que todas as rúas do resto da urbanización están arbolados, eses puntiños que vedes son árboles. Acontece un coto, o monte central que temos hoxe, e ese rollo romántico, agora facemos tamén en bancales, non? Unha granja con cultivos que abastecerían a propia illa, non? O sea, agora poñemos bancales. Esta xente xa foron os primeiros. A outra xente poñía as patatas ao rejo. Bueno, a ver, isto non está mal pensado, porque... Non critico, dalle un toque de humor. A xente sempre tuvo varias manías, e unha das manías que teñen as persoas é facer 3 comidas ao día. É un vicio. Todo o mundo quere, pois, ter un almorzo, algo a mediodía e unha cea. E se hai unha merenda e algo a media mañán, pois xa son 5. E entonces, se aquí tes pensado, pois, meter, pois, ao mellor, a varios miles de persoas, pois as persoas son varios miles de comidas todos os días, varios miles de almorzos, varios miles de ceas, de xantares, etc. E entón, nunha illa na que, bueno, aquí xa estaba proxectado a ponte, vale? Sería esta zona de aquí, pero o principal eran estes embarcadeiros que villan tamén de Cambados. Pois nunha illa na que vas a depender, non podes depender só de que cheguen os comestibles de fora. E entonces ti aí nunha granxa, pois vas a ter galos, vas a ter porcos, e habrá carniceiros que os maten e teñas ovos todos os días, leite todos os días, carne todos os días. Non é un proxecto gratuito, é un proxecto... Claro, vai ligado a sustentación da xente que da propia illa. Claro. Bueno, avanzamos. Este sería unha primeira imaxe do que el proxectaba. Se vos fijades, estes 4 pabellóns de habitacións cun corpo central, se o vemos desde o mar, está de seguido o cursor. Se o vemos desde aquí, desde o mar, pois tería esta imaxe en alzado, esta sería a primeira vista. E aquí xa empezamos a recoñecer un dos edificios, non? Esa imaxe que temos do pabellón de habitación. Estas, non? Sí, este cuerpo. Os 4 torreóns, que en principio terían unha forma máis afrancesada, pero claro, como todo isto, ao final o presupuesto é o que manda, non? Como sigue pasando hoxe en día na arquitectura e na construción, e vamos racionalizando ou pois simplificando as formas para que fosen máis baratas. Esta xente tiña cartos, pero non creo que fosen infinitos tampouco, non? Os ricos tamén choran. Bueno, estes serían uns primeiros bocetos do pabellón de habitación, ou perdón, do comedor.
igual, todos que traballamos na Toxa, identificamos os torreóns, non? O comedor, ou os que fostedes de usuarios do comedor, ten unha gran parte central, está rodeado de 4 torreóns, que a pesar de que o edificio se lle botaron 5 plantas en riba ou 4 plantas en riba, mantén esa estrutura, non? E aquí vemos os 2 torreóns. Este sería un alzado dentro do mar. E nunha imaxe que vos poño máis adiante, aparece a referencia aos baños de Vichy. Este sería outro... Todo isto son bocetos de Vázquez Urías. E este é un dos edificios dos baños de Vichy de Garnier. Vemos claramente como ten a estrutura dos torreóns do Gran Hotel da Toxa. Este sería tamén de Garnier un edificio que é o Casino de Montecarlo. Din que tomou, o sea, eu interpreto, pero tamén son un transmisor de outras fontes, non? Hai un arquitecto que fixo unha tesis acerca do Gran Hotel da Toxa que é José Luis Paulos, que atopa referencias aquí. Bueno, sí, a ser como outros edificios franceses. E aquí finalmente temos o pabellón do comedor, non? Que era exclusivamente para comedor, casi non había alojamiento aí, o sea, non había camas nesta parte do hotel. Isto que vemos aquí, tamén para os que traballamos ou para os que fostes algunha vez, sería a terraza do 4 estacións, que hoxe está cuberta, era onde dábamos desayunos no Gran Hotel. A parte que dá o embarcadero, onde montaron ese de mar a mar hai 30 anos. Eu xa podo falar de 30 anos atrás. Non pode ser. Pero non pode ser. Algo máis de 30 anos. Cada vez que boto a man a cabeza non pero máis de 30 anos. Porque estamos no 26, 30 anos sería no 96, eso foi a principios dos 90. Bueno. Que era era das televisións autonómicas e tal, un programa así de variedades. Montaron unha batea ali e puxeron un puente iba Julio Iglesias, que é unha locura. Se recordades, non? Bueno, pois ese de mar a mar estaría colocado xusto aquí, na zona do embarcadero. Igual, sigue habendo esa arcada, o que pasa que esa sucesión de arcos hoxe está racionalizada, está como que o alisaron. Son arcos de medio punto agora, os torreóns siguen tendo a mesma estrutura, pero, bueno, o edificio está aí. O sea, o esqueleto do Hotel da Toxa sigue aí. Bocetos que Vázquez Urías facía, estudios para a decoración dos huecos, as balaustradas de aquí saleu ese elemento tan recoñecible por todos como é o xarrón neobarroco que temos ali naquel póster, que é hoxe é icono da Toxa, non? Non é o mismo que estaba na barandilla do último corpo do pabellón de habitacións, pero sí xa ese xarrón xa estaba no borde que fechaba o mar no banco que ainda permanece hoxe. Bueno, este xa vai afinando o proxecto home, este é a parte do pabellón de habitacións, vedes esas torreóns cupulados con unha especie de pizarra de un gusto moi afrancesado e que ten máis referencias, se queredes, no edificio que vos vou a poñer a continuación ou non sei se é a seguinte diapositiva, dos baños de Marienbad en República Checa. Bueno, é unha arquitectura ecléctica, o eclecticismo como o final de todo. Despois, bueno, non, ainda está o modernismo despois. Despois vemos un movimento moderno final de unha arquitectura tradicional, non? Usamos todos os estilos, o neogótico, primeiro o neoclásico, despois o neogótico, e ao final mezclamos todo, facemos un batiburrillo e xorde o eclecticismo como ese momento antes o modernismo, porque para que identifiquedes o modernismo sería, por exemplo, a casa da Falange, da señora que finou esta semana,
Seña Carmen. Pois, entendo que creo que era o pai, o avó era albañil ou algo, pois que algunha generación deses albanéis se formou na construción do Gran Hotel da Toxa, non? Por ser un... O sea, ao mellor agora estamos máis acostumbrados a unha escala deses edificios, a edificios de 4 plantas, pero estamos falando do ano 1906 que se empeza a construir un edificio dese volumen. Un sitio, para encontrar un edificio dese volume, a xente teria que ir a Vigo, nesa altura. Ni siquiera en Vila García creo que houvese edificios dese volume. Nin as igrexas da contorna tiñan ese tamaño. Tiña que ser espectacular. E o traballo que tuvo que dar a xente de por aquí tamén debeu de ser inxente, non? Estamos falando de que se construiu en apenas 2 anos, non? Si non me equivoco. Ben, bueno, coronábase, era unha moi boa manifestación, coronábase cunha alegoría da fama trompetera. A fama trompetera era un dios segundón que anunciaba a Júpiter e anunciaba vos agoiros. Non sei, claro, pois este home, pois era como unha manifestación de intencións. Bueno, sin pararnos aí, esta sería unha planta dos baños. Igual, hoxe, o hotel creceu moitísimo. Pero, bueno, no momento, non nos contín, pero serán 2, 4, 6, pois serán como 20. 24. Pois tampouco... 24, máis estes 4 máis. Esas 4 máis, pois... Por 28. Non chegaba a 30. Non chegaba a 30. Non se chegaba a 30. Esta sería a mesma planta, pero das habitacións. Como podedes ver, baños compartidos. Os estándares de lujo do momento non eran os nosos de hoxe. Fago fincapé nesto porque o proxecto tan denostado do Gran Hotel do ano 1945, a racionalización da súa fachada, ten unha razón de ser. Este sería a planta do pabellón do comedor, donde vemos aí billares, un torreón, lectura, salón, comedor no medio, restaurante. O sea, era un edificio polivalente. Un edificio polivalente coa parte central a doble altura, unha gran cristalera, que hoxe foi sustituída por un gran escudo de España. Na vidriera do comedor. Sí. No momento non a tiña. E nada. Este sería o edificio dos baños de Marienbad. Vedes, hai certa proximidade, algo que vos falaba antes destes torreóns, pois enténdese que bebeu destas referencias. O home, pois, non é copiar literalmente, pero todos nos apoiamos no que outros fixeron antes, non? Somos ananos en hombros de xigantes. Que bonita queda esta frase. Agora xa non se pode decir ananos. Somos homens pequenos en hombros de xigantes. Bueno, pois este home, Vázquez Gulías, non está Fran Meis aí con alguén polo medio, non agora aquí, intentando demostrar que foi o autor do Centro Gallego de La Habana, que é un proxecto da primeira década do século XX. Se non foi o autor exclusivo, foi coautor, por lo menos. E, bueno, certo paralelismo pode haber. Hoxe en día o Teatro Nacional de La Habana, os que estuveces en La Habana, na Plaza do Capitolio, no Paseo del Prado, o segundo edificio máis importante de La Habana, é o propio Centro Galego. Imaginadevos a magnitude da importancia, isto xa saltando outro tema, da emigración galega, non? Un país que foi o país que proporcionalmente aos seus habitantes máis galegos tuvo no mundo. Bueno. De feito, cando estivo o presidente de Estados Unidos, Obama, hai unha imaxe moi boa de que está falando dese edificio no teatro principal de Habana, que era o Centro Galego,
entonces hai un picado e vese que ele está falando en atril e encima ves un escudo de Galicia. Vale? Porque os cubanos foron respetuosos e o deixaron as muñeiras, o sea, vestidas no hall, sí, un fresco de... Todo vinculado a Galicia. Bien, pois este proxecto é de Vázquez Urías tamén, non? O sea, que lle desen o concurso do Hotel da Toxa non era un demérito. Este sería, bueno, por ilustrar unha imaxe con un poquinho máis de calidade, o corpo central do acceso ao Gran Hotel. Hoxe accedemos ao Gran Hotel pola recepción que está xusto en fronte á entrada do pabellón do comedor orixinal, pero a entrada principal do Gran Hotel é a que está en fronte á capela, non? Non sei se identificades algunha parte do que hoxe vemos aí. Sí. O que lle chaman hoxe a Porta das Noivas, aí sí, porque vai xusto dereito hacia a Porta da Capela, vale? E entón, cando hai unha boda así, pois poñen toda unha alfombra dende esta porta até a capela. Pues, vale? Sí, tamén. Sí. Lolita que traballou ali, por ali tamén sacaban as caixas da Chante cando lle palmaban os vellos. Eso non se conta? Vale. Bueno. Porque os clientes do Gran Hotel da Toxa tiñan unha media de edad, e ali caían no bran, pero como os fillos. Eu teño visto cada cousa ali. Mamá. A despertar. Bueno, pois outra imaxe, esta é unha imaxe Esta é unha imaxe de Pintos. É unha imaxe de Pintos. Esta sería, bueno, todo isto, o hotel chega anos 20, a Belepó, o mundo da balnearoterapia, a xente viñase, o que falábamos antes, 3 meses de veraneo, era xente con cartos, etcétera, etcétera. E despois da Guerra Civil, ou durante a Guerra Civil, ou nos anos 30, pois, vai de capa caída a balnearoterapia, pero non só en España, no resto de Europa. Empeza a xurdir un gusto máis polo sol, por outro tipo de turismo, e estes establecementos entran en crisis. En o noso caso, sumámoslle o tema da Guerra Civil. E, claro, estes propietarios do hotel, descoñezo de quen era no momento, imagino que se apuntaron os primeiros a ser os máis franquistas dos franquistas e cederon as instalacións para hospital militar. Entón, o edificio sufreu moito tamén durante esa época, non? E plantámonos nos anos 40 un edificio cascado con un turismo que xa non é o mismo e esta xente pregúntase que facer. Nos, o Gran Hotel da Toxa tiña un plus por riba das outras instalacións, os outros balnearios de Galicia, non? Que era a súa ubicación, non? Nunha illa privilexiada, non é porque o digamos nós que somos o joro de casi todos, sino porque temos costa, temos playa, temos un clima bastante benévolo, e lugares como Mondariz, por exemplo, o mellor non competían con ese novo gusto do turismo pola playa. Entón, esa cidade termal que era a Illa da Toxa pasa ou intenta reconvertirse en un gran hotel de luxo. Pasa a un plano secundario o tema dos baños e necesitamos un gran hotel con máis habitacións, con outro tipo de habitacións. Aquilo que víamos antes de compartir baño xa non entra nos estándares do luxo dos anos 40 e hai que facer un proxecto. Que facemos? É tan, para min, é casi tan ambicioso o proxecto de reforma como o proxecto original. Porque o estilo no que se estaba proxectando nos anos 40 en España era o estilo do réxime. Os réximes autoritarios, tanto de esquerdas como de dereitas, bueno, quitando nun inicio da Revolución Rusa, son moi conservadores. Entenden que o clásico ten que ter, o sea, o moderno é peligroso, non? Entón, Franco
frena o movimento moderno en España. O movimento moderno son esas casas que parecen ambulatorios. A xente, eso é un ambulatorio, non é unha casa. Bueno, pois, en España arrastramos ese gusto polo clásico, ese gusto polo que un grupo de amigos máis eu chamamos narcoestilo. O narcoestilo é cantas máis columnas, máis balaustres mellor. Gracias a eso pagar unha carreira, porque como moitos sabedes, meu pai dedicouse ao mundo da pedra. Pero bueno, eu critico o narcoestilo, non? Canto máis columna, máis que se vexa que hai, non? É como o Aiga, non? Como o coche este. Bueno, pois nos anos 40 en España construíse en neobarroco, que é para que vos deades unha idea, un edificio contemporáneo a reforma do Gran Hotel, ou máis ou menos desa época, son os salesianos de Cambados. Os salesianos son un edificio neobarroco con eses pináculos que son esa especie de pirámides que ten rematando as cubiertas. Bueno, pois intenta simular un estilo do pasado, o edificio España en Madrid, por exemplo, un edificio neobarroco, os ministerios que se construen durante a ditadura construíse en neobarroco, a veces neorreliano, non? Que é unha copia do estilo do Palacio, ou do Palacio, sí, do Mosteiro do Escorial. E no mismo ano 45, no Grove, construíse un edificio medio racionalista. O sea, non recurre demasiado, polo menos, ao ornamento. Sí, ten certas reminiscencias a un barroco de placas compostelano que para que vos deades unha idea son esa fachada do cabido que hai na plaza de Platerías que ten como unhas placas redondas alternando con unha especie de bandexas. Bueno, pois igual cando vaiades a Toxa, fijadevos na contorna dos huecos das ventanas, pois teño unha sucesión de circunferencias, con, bueno, pues, pero moi, si o miras na distancia, ni siquiera o percibes. E, bueno, aquí nesta maqueta distinguimos claramente, bueno, nun inicio pensabas en manter os torreóns de planta circular, pero ao final racionalizouse tamén, e o pabellón do comedor. Aí, o sea, por eso vos digo, a estrutura do Gran Hotel permanece. Este xa é unha imaxe do proxecto rematado, non? Vemos como o añadido do 4 estacións, esa especie de jaliñeiro ou invernadoiro que hai detrás do Gran Hotel agora, onde fai as delicias dos canapés das bodas, non estaba proxectado pechado, non? E esta é a imaxe da capela que, si lembramos aquela imaxe do mesmo da proxección da peli, vemos que é o mismo, a estrutura é a mesma, solamente hubo unha racionalización, un limpado de todo ese ornamento para darlle ese carácter moderno que necesitaba no ano 45. Xa non somos balneario, somos un gran hotel de lujo moderno. Hoxe en día temos moi interiorizada esta imaxe de edificios racionais, non? O sea, podría ser un proxecto de hai 30 anos o Gran Hotel, sí, podría ser, pero estamos falando que é un proxecto de 1945. Ten 81 anos. Ten 81 anos. Bueno, si isto comparamos co que aínda se está facendo hoxe, entenderedes que é un proxecto moderno, é un proxecto ambicioso. Bueno, aquí o tes, non? A contraposición, enténdese, non? O corpo central, os 3 balcóns, faise un balcón corrido que ocupa este paño de ventanas, etc. As cariátides estas, que son as señoras facendo de columnas e cos seus peitos ao aire, foron tapadas na Guerra Civil cando era hospital, porque era como indecencia e tal, e entonces había que acabar con eso e as taparan. O sea, foi un motivo así de polémicas cariátides. A sociedade non está nos ollos de que... A sociedade non está no corpo de quen enseña, sino nos ollos de quen mira.
Bueno, e aquí temos un elemento que sí que permanece. Os interiores do Gran Hotel, bueno, carezo de información acerca de si a estrutura dos forjados das placas xa era, eu creo que sí que xa era de hormigón armado, xa se construiu un hormigón armado. Pero bueno, ben, gracias. Supoñeo, porque estamos falando dunha luz entre os dous muros de carga de alrededor de 26 metros. En madeira era ben difícil, non? Bueno, pois entendo que a escaleira permanece do mesmo xeito no mesmo lugar. Aquí tedes unha imaxe actual. Idesme perdoar que non puxen referencia das imaxes porque son unhas imaxes do que ofrece o propio Gran Hotel, creo que en Booking ou algo así. Este é unha imaxe original, non? É ben traído que o sitio que ocupaban as chaves hoxe ocupa creo que o gabinete de incendios. E a porta converteuse en ascensor. Sí, bueno, unha reconversión. Sí, hai... Pero incluso os ocos que se manteñen prácticamente nos mesmos sitios, os pasillos nos mesmos sitios, todos... Hai uns anos, haberá 20 anos ou así, limpando a boca do dragón. As escaleras é un dragón. Unha traballadora do Gran Hotel, estabas ti? Encontrou un calendario de 1921. E dixía eu, igual non se limpaba moi ben. Bueno, quedou aí unha cápsula do tempo. Si desde o ano 21 a mí meteu a man aí, cajo. Non é broma isto pasou, Pero bueno, vamos a ver. Pero non se limpou moi ben durante... Carajo! 70 anos. 70 anos. Por lo menos. Cago en Dios. Bueno, aquí temos unha imaxe desde o mar. Esta imaxe romántica que todos temos. O Gran Hotel, que bonito era. Era bonito, pero estaba cascado. Non era de pedra todo, o sea, era pedra, aparte do zócalo, e despois era unha obra de mortero de cemento, que había que pintar, etcétera, etcétera. O sea, aquí temos unha imaxe tamén un poquinho máis nítida. Creo que houve unha reforma intermedia antes da segunda, porque atopei algunha imaxe que se retiraron ornamentos da fachada. Debía ser que xa caían a cachos, o ángel, a fama trompetera esa que se ve aquí. Arriba esa hai algunha imaxe que xa non está. Bueno, aquí tedes, desde o mesmo punto, ou casi desde o mesmo punto de vista, vemos os dous edificios, vemos como permanecen aquí os torreóns, igual. Este sería o comedor que estaba con pinturas ao fresco de un tal Pulido. Esta xente, pois claro, esta vida da Belle Époque, non pasa nada, pois non pintaban xente traballando. Os frescos eran de mulleres con vestidos vaporosos, bailando, cuidando de cabuxiñas por aí, pero nada. Isto é o que temos hoxe, non? A estrutura é a mesma, racionalizada. Vale? Aquí tedes o arco central, creo que hai unha imaxe que apoia isto, o piano de cola de Luis Humberto, que sigue estando aí. Agora sí, en serio, sí. Aquí tedes as imaxes bucólicas de mulleres aí. Este punto, o sea, isto é o mesmo lugar. Ai, perdón. Temos a barandilla, acortouse o vuelo do balcón, o arco pasou a ser un dintel, etcétera, etcétera. É o mesmo punto. É a capela do establecemento a que fixo referencia Elade, non? É unha capela de un gusto moi inglés. Non sei se os que estuvestedes dentro non vos recordan a iglesias anglicanas ou iglesias de películas así americanas. Un gusto. Es que neogótica, moi racionalizada, bueno, outros din que ecléctica, pero bueno, tamén toda esa riqueza que tiña formal na fachada perdeuse cando se lle puxeron as cunchas, non? O sea, creo que foi unha xente do Grove que lle encargaron eso, e o home que as puxo, máis os fillos, creo que eran 3, dixeron, para que vamos a facer aquí unha curva se a cuncha non nos dá, pois tapamos. Entón, bueno, pois igual,
racionalizouse a fachada, pasoulle como o Gran Hotel. Aquí poñemos esta imaxe para que vexades que hubo momentos que eso de lujo facíalle falta unha man de pintura. A ver, que esta é a parte desde o interior, non? Isto tamén se pode identificar hoxe cando se ides ao Gran Hotel e subides esa escaleira do Dragón, vedes que hai unha especie de celosía de vidrieira que hoxe ten a luz por detrás porque esta parte do edificio está tapada por unha batería de habitacións tamén que cubren a recepción, pero mantense esta especie de cristalera que vedes aquí. Agora a recepción estaría por aquí. E despois tamén hai, o sea, si isto non é un momento de bico ou tal, haberá que catalogar, porque hai partes da ornamentación que ainda son visibles a día de hoxe. Hai, como se construiu, o se ampliou a parte de habitacións contra este edificio, hai un par de uns almacéns que ten o Gran Hotel de servicio para a planta, que dan con antigas ventanas do Gran Hotel que siguen tendo a decoración. Como quedou dentro dun oficio, pois non se molestaron en retirar a ornamentación da fachada. E vemos, na entrada do economato, ou donde estaba o economato, que non sei que é agora ali, do Gran Hotel, tamén hai unha peana dun balcón da parte do comedor que tamén se pode ver claramente, non? O sea, ao final vai haber un traballo ou haberá un traballo de catalogar todos eses elementos, non? Para que podamos saber, pois, con esa actitude, como foi, ou que podamos apreciar in situ. Outras partes que se fai referencia que é original, pois son estas, hai dúas galerías de columnas do balneario, non? Isto xa son imaxes da última rehabilitación, aí mantense, eso, vamos, deixa de ser unha imaxe clásica do propio hotel. Aquí temos, para que apreciades un poquinho a esencia, esta sería non sei se a Armada Inglesa ou os periodistas aos que facía referencia que viñeron. De feito, pon salutación de non sei que aos periodistas ingleses. Bueno, pois están nun dos comedores nun das salas laterales do comedor e hoxe en día vedes que é o mismo, non? Non é dentro dun torreón. O torreón está ao fondo. Nese caso, ao fondo, creo que son os aseos. Non? Sí, eses son os aseos. Aquí estaría a entrada principal do comedor. Non atopei ninguna imaxe actual desto. Isto sería a entrada ao comedor. Esta parte de aquí, o sea, aí fora, ni siquiera dentro, ocuparía a actual recepción do Gran Hotel. Estas escaleiras xa non existen, serían as escaleiras que levarían á segunda planta dos corpos laterales do comedor. Pero, bueno, encontrei esta outra. Esa imaxe sería sacada desde onde vedes o punto rojo hacia onde estou eu, a imaxe anterior, non? O sea, sigue aí, o sea, en esencia está aí. Isto, se alguén despois quere que ponse en contacto con a SEMO, aquí non temos internet, non? Tampouco que cada un que mire na casa. O centro de... Sí, en serio, o sea, o centro de supercomputación de Galicia creo que fixo un 3D, fixo unha simulación de como sería, podemos navegar por aí e ver o propio edificio. Aquí vemos unha vista aérea dese 3D que fixeron, bueno, pois aquí vese mellor que como que lle falta algo, non? O sea, estes arquitectos desa época tiñan certa obsesión pola simetría. Pois aquí falta outro, polo menos, un pabellón de habitación máis aquí, non? O comedero sería o corpo central, recordades aquelas imaxes que vimos ao principio? Faltaríalle outro cuerpo máis. Tamén neste link, por facer referencia a donde bebín, da fonte que bebín, esta tesis de José Luis Paulos, e despois unha chica que isto xa, como somos do jorobe todos, é do jorobe esta rapaza? Non sei, esta... Almudena Mesejo, Gondar, soname máis, pero bueno. Bueno, pois tamén fixo unha... Creo que esta é unha tese
de Socioloxía ou de Humanidades acerca dese resurgir das augas. Tamén lle botín un vistazo. E hasta aquí. Vou mirar a ver se botín moito tinta. Se pode ver, non? Moitas gracias. Bueno, moitas gracias pola vosa paciente atención. Creo que hoxe marchamos de aquí aprendendo moitas cousas. Marchamos xente máis culta. Entón, se quedastedes con algunha dúbida despois de toda esta información, ten ali Anselmo un micro para facer preguntas. Hola, ¿alguna pregunta? ¿No? Bueno, eu sí que quero decir unha cousa. Non por pouco se pregunta, porque a verdad foi extensa a charla. Eu teño os miniños ao lume. Non vou botar a culpa de lume, pero todos aquí por Son as 9:15. pero básicamente, o sábado que ven, bueno, se a gente quere preguntar está a tempo. Eu solamente apúrome e digo que o sábado que ven vai haber o que é a clausura desta exposición con un acto no que vai a vir o alcalde de Mondariz Balneario, que en principio nos vai a decir, nos vai a explicar un pouco, ou por lo menos vai nos a razonar, por que o balneario de Mondariz está en unha situación óptima, está funcionando moi ben, mentras que aquí estamos con un gran hotel balneario con unha situación de baixada e de pérdida de riqueza, de todo para todos. Tamén vai estar o director médico de Mondariz Balneario, que a veces o director médico de aquí, que eu supero despois, resulta que era ali, pero tamén era aquí, para falarnos do que son do potencia que ten a agua termal para os corpos das persoas, e máis do que nos queira falar dele. Vai a estar tamén o arquitecto Paulos, vai a ser máis breve esta vez. Tamén creo que me está quedando unha persona atrás. Un, dos, tres. No. Bueno, presentado, pero... Heitor Picayo. Heitor Picayo xa estuvo aquí o outro día, foi un presentador de aguas termais, un investigador que sabe de aguas termais, non sabe nadie, de que estuvo pelexando no propio Puntis, na súa poboación, para que as aguas termais non solamente, por lo menos para abrir os ollos, estudamos unha fábrica de xabón, estuvemos levando agua, barro desa fábrica de xabón, e iso é unha pertenencia de todos. E non se está facendo e promovendo eso. É tamén unha pena que hasta ahora os gobernos locais que estuvemos, a ninguén lle chamou a atención ese tipo de cosas. Bueno, pois, el vai estar aquí tamén, vai a nos abrir os ollos sobre eso. En fin, vamos a clausurar este DIC, para nós un gran éxito. Moitas gracias a todos por vir, moitas gracias a todos por falar. Foi un gran éxito, e ademais, coa cousa de que nos deixa potencia para seguir en ello, porque además o propio Héctor nos dixo outro día un DIC para o Gran Hotel, que non é só para o Gran Hotel, que é para o Corpodera, para a Austrada, Capela, chalés modernistas que están enfrente, o propio xardín, o sea, o propio, para todo o conglomerado turístico que había, que era turístico, histórico, artístico, pero que además ten un sentimento dentro que eso permanece, non? Igual que permanece o esqueleto, a estrutura, permanece ese sentimento do que é o Jorobe ao respecto dele, non? Non me quero olvidar máis, que xa bastante detendes. Vémonos o sábado. Bueno, e antes que queira ver a película Mislenia, ten aquí pasando todo o día, Pasado mañán, porque dixo sábado. Pasado mañán, perdón. Un taporme ainda ahora. Adiós, vai ben, tampouco, que xa non ten máis.